Novo incidente cun bus urbano en Santiago. Desta volta un dos vehículos perdeu o combustible na rúa de San Roque. A circulación viuse afectada e os bombeiros tiveron que intervir. Para moitos usuarios este suceso é unha nova proba da necesidade de renovar a frota na cidade. Un río de gasóleo alertou os veciños de San Roque. Un autobús urbano estaba vertendo combustible sobre o asfalto. Se veía el autobús que perdía muchísimo combustible, pero era una cosa fuera de lo normal. Paró ahí justo enfrente, vino la policía, tuvieron que evacuar a la gente, a los viajeros que estaban en el bus. Estuvo aí, chorreando gasoil hasta o centro que chegaron os bomberos, botaron un pouco de líquido, por aí, despois do líquido botaron un pouco de area. A rúa estaba esvaradía e perigosa, así que os bombeiros tiveron que intervir durante máis dunha hora para limpar a vertedura. O suceso obrigou a facer cortes parciais de tráfico nesta céntrica rúa. Había todo óleo no xao e que olía moito e aínda hoxe sigue olendo. Justo era la hora que empezaban a salir los niños de ahí de la Salle y entonces claro hubo un corte de circulación, sí, bastante, que estaban bastantes coches aí parados e la gente non podía avanzar. Hoxe só queda o olor a gasóleo e o enfado de moitos usuarios que levan moitos anos denunciando o estado en que están os autobuses da cidade. Porque o transporte urbano en Santiago dá noxo. Son vehículos vellos, moi vellos, e os novos non son tan novos. Son vehículos que veñen de outras zonas e que algún deles ten máis de 150.000 kilómetros. Los ruidos horribles, sí. Los engranajes e todo está fatal. Pero desde logo teñen cada autobús que dá pena, Si hai coches viejos e non los renova a flota, pues pasa iso, é normal. Precisamente esa é a demanda, unha renovación urxente da frota e un bo mantemento dos buses que hai. Nos últimos anos rexistráronse avarías, accidentes e mesmo incendios nestes vehículos. Que se renova a flota totalmente, que se faga un estudio real de mobilidade, falando cas asociacións veciñais todas, as do rural. Piden tamén un mínimo de 70 buses na cidade, máis liñas e mellor accesibilidade, agora que o Concello está pendente de licitar un novo contrato de transporte urbano.